En serio que non me esperaba este premio. Non me esperaba. Que moitas gracias, os premios Fauciños. Gracias. Non sei, sempre quixen ter un Fauciño na miña vida. Un premio Fauciño para min é o máximo, está dedicado a toda a miña familia, aos meus amigos, ao produtor que confiou en min, a todos, e a ti, a esa novia que me deixaches, sí, sabes que eres ti. Jódete, teño un premio Fauciño. Bueno, remateinos. Parece que van ben os premios Fauciño este, funcionan. Levántase ben, perfecto. Pois nada, esperar a entregalos agora o 28 de maio, en Baio.